A ver, nos contas alguna cousa sobre a túa profesión? Pois eu son bibliotecario, traballo en Amnistía Internacional, que é unha ONG que loita para a defensa dos dereitos das persoas. Entón eu traballo intentando atopar documentos de información para que os investigadores poidan elaborar as súas investigacións, os seus reports, os seus artigos. Entón eu atopo información referida a violacións de dereitos humanos. Para que che foi importante o galego nesta profesión? Pois eu traballo para o equipo de América, entón quería unha persoa que tivera diferentes linguas, entre elas portugués. Entón, cando falas galego, podes ler galego, tamén podes ler portugués, entendelo. Entón foi bastante interesante para que me poidan contratar. Vai, moi ben. E como encontraches a diferencia na vida en Londres? Pois é bastante grande, porque eu vivía nunha cidade moi pequeniña, vivía en Santiago de Compostela. Entón, claro, pasar de 100.000 persoas a 300.000 millóns de persoas é duro. A min gústame vivir en Londres, pero é tan grande, tan caro, tanta xente todo o tempo, como, Dios, quero un pouco de espacio. Pero eso, a un lado, é unha experiencia de vivir aquí. E hai moitos galegos, co cal tampouco podes botar moito de menos Galicia. Claro. En que proxecto estades traballando agora? Pois, ahora estamos traballando en diferentes proxectos, sobre todo con temas de indígenas, do respeto para as súas terras e que as roubo do Estado. Traballamos en Caribe, coa abolición da pena de morte, nas illas caribeñas, cos dereitos dos homosexuais, que non pesan encarcelados os homosexuais. Traballamos en América Central co tema dos antigos gobernos que cometeron violacións de dereitos humanos. Sabemos un poquinho de todo. Moi ben. Pois moitas grazas por vir. Moitas grazas a ti por acollerme.